Hai un dato que para o Bloque Nacionalista Galego é extraordinariamente alarmante, e é que dende o ano 2019 o coste do concerto, do contrato que mantén os Sergas con Povisa se incrementou por volta dun 20%, falamos de casi 98 millóns de euros ao ano, mas neste mesmo período, dende o ano 2019, Povisa perdeu xa case o 25% da poboación que tiña escrita, pasando deses case 140.000 que chegou a ter a apenas algo máis de 100.000 persoas escritas. E, por tanto, a pregunta que formulamos dende o Bloque Nacionalista Galego e a reflexión que compartimos hoxe coa representación sindical, co comité de empresa de Povisa é como pode ser que gastando cada vez máis, transferindo cada vez máis recursos da sanidade pública a unha empresa privada, eso non se traduza nin nunha mellora da atención sanitaria, nin nun reforzamento do cadro persoal, nin na mellora dunhas condicións laborais e salariais que son absolutamente miserentas por parte do persoal que desenvolve as súas funcións na atención sanitaria pública privatizada a unha parte importante da poboación da área sanitaria de Vigo, con decenas de miles de viguesas e de vigueses adscritos a día de hoxe ainda a este centro hospitalario. Este dato, que haxa un incremento do 20% no coste e unha reducción do 25% das cartillas, creemos que é evidencia de até onde alcanza xa a precarización da atención sanitaria por parte de Povisa, porque é evidente que a atención sanitaria non abrindo un edificio, por moi reformado que este a súa fachada ou por moi vistoso que poida ser o seu novo hall, a atención sanitaria abrindo profesionais. E sin máis profesionais, sin avanzar na equiparación das ratios de persoal que hai, por exemplo, nunha rede pública, a pesar dos duros embates da política de recortes que aplica o Partido Popular, non se vai poder mellorar esa atención sanitaria. O BNG levamos moito tempo a denunciar a anomalía que significa Povisa, porque impón un réxime de dúas velocidades na atención sanitaria. E dicimos de maneira absolutamente rotunda que as viguesas e os vigueses, que o conxunto da poboación da nosa área sanitaria que está escrita a Povisa, ten dereito a recibir cando menos a mesma atención sanitaria, nas mesmas condicións que se recibe nos centros hospitalarios públicos, tendo en conta que levamos moito tempo tamén a exixir unha rectificación completa desa política que a golpe de recortes acabou por precarizar a mesma rede pública. Como pode ser que Povisa continue cunha lista de agarda estructural moi superior á da rede pública, pero que ao tempo se lle bonifique, se lle premie para que sexa Povisa cobrando a parte quen axilice a lista de agarda da rede pública? E como podemos seguir asistindo a fenómenos moi preocupantes como é esa falla estructural de persoal, a rotación cada vez máis frecuente no propio persoal facultativo, que, como sinalaba a nosa portavoz de Sanidade no Parlamento Galego, Monse Prado, teñamos que asistir a feitos como que teñan que vir médicos e médicas dende Valencia para operar, en avión, para logo retornar, e como se está facendo o seguimento das necesidades asistenciais da poboación adscrita a Povisa. Dende logo, o BNG que estamos absolutamente en contra, radicalmente en contra, de seguir a subvencionar a precarización da atención sanitaria. Non se pode converter a saúde de máis de 100.000 persoas da área sanitaria de Vigo en apenas unha grande fonte de lucro, nun grande negocio, nun negocio redondo, xa non para o Grupo Rivera Salud, sino para ese Grupo Vivalto Santé de capital estranxeiro, un grupo absolutamente especulativo que está vendo como a saúde, o dereito á saúde das viguesas e dos vigueses se converte en apenas unha mercadoría coa que facer negocio. Co comité de empresa de Povisa para contrastar con eles a situación actual que se está vivindo en este centro hospitalario. Temos a máxima preocupación no BNG por cal é a situación, non? Estamos vendo como está habendo un número moi importante de persoas que están acolléndose o seu dereito a elixir centros hospitalario e, polo tanto, están solicitando o traslado para a sanidade pública, para o Cunqueiro. Vemos que o último dato de casi 8.000 persoas que se acaban de trasladar acende as alarmas, non porque a xente escolla a sanidade pública, que é o normal, non? Sino porque é un proceso que vai a máis e que nos últimos anos xa son máis de 30.000 persoas as que abandonaron Povisa, e isto é parello con que Povisa está recibindo cada vez máis cartos públicos dos Sergas, cartos do orzamento dos galegos e das galegas, non? E vemos que canto máis cartos públicos se destinan a sanidade privada, peor asistente sanitaria hai nunha área sanitaria como a de Vigo, que vimos denunciando desde hai moito tempo, que é un auténtico banco de probas que o Partido Popular está levando a cabo de como privatizar e deteriorar a sanidade pública para beneficiar da privada. Entonces, a nosa preocupación en este momento é por unha situación de Povisa que era visto, que vimos denunciando a precarización, o abandono de profesionais masivo, unha situación
de unha asistencia sanitaria cada vez peor. Denunciamos en varias ocasións un exemplo dese deterioro que determinados profesionais que veñen desde outras partes do Estado nun avión a fin de semana para operar doentes que non coñecen e que logo marchan, e que o seguimento deses doentes non o van facer os profesionais que viñeron a operar, e como máximo expoñente dese deterioro e por parte da empresa de buscar o máximo lucro. Pero vimos como que en especialidades como cardioloxía hubo momentos onde casi non había especialistas e podíamos seguir con un suma e sigue. Por lo tanto, era visto que ese deterioro asistencial se iba a traducir en que cada vez máis persoas deixaran de querer ter a prestación hospitalaria en Povisa. Entonces, en este momento encontrámonos con que hai un aumento de doentes para asistencia na rede pública, e vemos que por parte do Partido Popular, presidente da Xunta, conselleiro, din que non pasa nada, que absolutamente non pasa nada, que está garantida a asistencia sanitaria. Entón, o primeiro que temos que preguntar é como está garantida a asistencia sanitaria na área sanitaria de Vigo cando ten as listas de espera máis elevadas de Galiza. Podemos falar de saúde mental, que iso xa é un auténtico drama. Hai un aumento de doentes, non se coñece que teñan pensado facer ningún tipo de reforzo de profesionais nin de recursos, e resulta que din que vai estar a atención sanitaria garantida. Nós, dende logo, creemos que non é así, e, polo tanto, imos presentar iniciativas no Parlamento galego no inmediato para que se presente xa un plan. Que plan ten o Sergas para garantir a asistencia sanitaria de todas as persoas que xa recibían prestación na rede pública, e co aumento destas no inmediato 8.000 máis que proceden de Povisa. Teñen que presentalo de inmediato. Estamos ás portas do verán, vemos un peche de camas exponencial, vemos unha falta de recursos, vemos que non teñen absolutamente intención de sustituir a profesionais, e, polo tanto, non imos a permitir que este deterioro siga así. Entón, imos presentar ao Parlamento iniciativas exixindo ese plan para a sanidade pública, e, paralelamente, a nosa preocupación pola situación aquí en Povisa, que nos veña a trasladar o cadro, é dicir, o comité de empresa, a respecto de que teñen unha sobrecarga de traballo brutal, e que vemos que os cartos públicos non están indo para as mellores das condicións laborais dos traballadores, nin para esa calidade asistencial. A día de hoxe seguimos sin coñecer o contrato en vigor, total opacidade, polo tanto non sabemos que se lle pode exixir á empresa, non? En que vai repercutir esa baixada de doentes, en que vai a repercutir, que se lle pode exixir, se iso vai significar menor cantidade do contrato. Supoño que van a decir que ahora no contrato está establecido que o que se paga é por procedemento, co cal hai alarma, non? Povisa, para manter o volumen de negocio, vai aumentar procedementos, vai a primar a súa conta de resultados vía saúde. É moita preocupación, e sabemos que están negociando un novo contrato con total opacidade outra vez. Entón, vamos a exixir transparencia, que se faga público o contrato en vigor, que xa le queda prácticamente un ano, e que se sepa que se está negociando. Que está pasando en Povisa para esta fuga de persoal, e que está facendo os Sergas para saber que está pasando. E imos facelo en sede parlamentaria, mas tamén queremos anunciar hoxe aquí que imos solicitarlle ao Consello de Contas que fiscalice as contas de Povisa. Toda vez que o Sergas se nega sistemáticamente, cada vez que o BNG solicita auditoría a respecto de como se están usando os cartos públicos, temos que lembrar que máis do 80% dos cartos de Povisa proveñen do Sergas, son cartos públicos, e, polo tanto, hai que ser moi escrupuloso en saber como se invisten. O Sergas, o Partido Popular, negas en redondo a que se sepa a fiscalizar absolutamente nada, ten votado en contra todas as veces que o BNG pideu esa auditoría, e, polo tanto, imos solicitarlle ao Consello de Contas que, de oficio, fiscalice as contas de Povisa toda vez que son cartos públicos os que manteñen a este hospital. É necesario saber o que acontece, e hai que sabelo antes de que se asine un novo contrato. Por lo tanto, no BNG temos as alarmas encendidas a todos os niveis, porque vemos sobrecarga nos traballadores e traballadoras, tanto de Povisa como da rede pública, un deterioro da calidade asistencial que vai en aumento, e, dende logo, vemos que por parte do Partido Popular da Xunta non hai absolutamente ningún plan para
dar unha mínima solución alternativa a esta situación.